Hoxe, 27 de xaneiro, é o Día Internacional na Memoria das Vítimas do Holocausto Nazi. Coincidindo con esta data, a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica e o Concello da Coruña acaban de presentar un folleto turístico que lembra os coruñeses deportados a campos de concentración. Foi ante a placa dedicada a Leopoldo López Criado, asasinado no campo de Gusen, en Austria, en 1941. Un acto simbólico, din, para remover conciencias fronte á onda reaccionaria e as ideas antidemocráticas. Participaron moi emocionados descendentes de vítimas do fascismo. Foron héroes a seu pesar. Foron unha luz en tempos de oscuridade. Os Stolperstein, o que representan cando tropezamos con eles e cando un turista chega a esta cidade, é que sepa que está diante do corazón desta cidade.